Neste tutorial imos resolver o exercicio 8 da unidade no que temos que facer unha liquidación da renda dun matrimonio e, polo tanto, xa van a aparecer as posibilidades de liquidación conxunta, liquidacións individuais e, ademais, é un matrimonio que ten descendente, ten fillos, polo tanto, teremos que introducir tamén os datos relativos a esta circunstancia. Ben, estamos como xa vimos no tutorial anterior, estamos na páxina da campaña da renda 2024 e imos, como xa vimos anteriormente, abaixo de todo, renda web open simulador, damoslle, como xa explicamos, damos a nova declaración e a partir de aquí introduciríamos os datos dos dous cónxuxes deste matrimonio. Introducimos en primeiro lugar os datos de Ana Sánchez López. Neste sentido hai que dicir que dá exactamente igual os que se introduzan primeiro e os que se introduzan despois. É dicir, a aplicación vai identificar a un dos cónxuxes como declarante e outro como cónxuxe, pero a efectos do cálculo da liquidación é exactamente o mesmo a orde que sigamos. O que sí, aquí, ao poñer a opción de casada, automáticamente abaixo xa me sae para meter os datos do cónxuxe. Vimos no exercicio anterior, no exercicio 7, que non era así, cando poñíamos solteiro, pois non aparecía absolutamente nada, de acordo? Pero agora ao poñer casado xa me sae para poñer os datos do cónxuxe. Imos introducir os datos do cónxuxe. Introducimos entón os datos do cónxuxe, neste caso Andrés García Sanz, como antes, co NIF, a data de nacemento, o sexo e a comunidade autónoma, que evidentemente non ten por que ser a mesma que o do cónxuxe, neste caso sí, pero non tería por que ser. A continuación temos que introducir os datos dos descendentes. Temos aquí fillos menores de 18 anos ou fillos con idades comprendidas entre 18 e 24 anos, de acordo? É dicir, aquí está ben recordar a diferencia que hai entre unidade familiar, matrimonio e fillos menos de 18 anos e aqueles descendentes que dan dereito á deducción, que son ata 25 anos, se non hai discapacidade, incapacidade ou outras circunstancias, de acordo? Entón, temos que meter aquí nesta casilla, neste apartado, os fillos menos de 18 anos, é dicir, que forman parte da unidade familiar, e aquí os que están entre os 18 e 24 anos, sabemos que é 25, pero se cumpre, tenen que ser menores de 25, por lo tanto, como o IRPF toma os datos a 31 de decembro, pois realmente son entre 18 e 24. Imos introducir os datos dos fillos neste caso. Para introducir os datos do fillo menor de 18 anos, que forma parte da unidade familiar, dámoslle aquí o lápis que aparece aquí para poder introducir todos os seus datos, apelidos e nome, NIF, data de nacemento, sexo, a comunidade autónoma e outra serie de datos que imos ver agora. Ben, con respecto aos datos do fillo menor de 18 anos, Carlos García Sánchez, pois introducimos os apelidos e o nome, o NIF, a data de nacemento, a vinculación, porque podense dar varias situacións, que este sexa un fillo de ambos os dous cónxuxes, ou fillo do cónxuxe se non convive con outro progenitor, ou que sexa do primeiro declarante se non convive con outro progenitor. É dicir, danse diferentes situacións que se poden dar, no noso caso, neste exercicio, é a situación A, vinculación A, de acordo? Ben, despois, interesante, hai que poñer se o fillo forma parte da unidade familiar, sí ou non. Neste caso, sí que forma parte. E vedes aquí que hai unha serie de opcións que, é fácil ver que o programa pídenos que poñamos, que marquemos se se dan ou non se dan todas estas circunstancias para ver se este fillo menor de 18 anos que forma parte da unidade familiar pois dá dereito ou non dá dereito a descontar por el, de acordo? Nos non marcamos ninguna, posto que non cumple absolutamente ninguna delas, por tanto non poñemos nada. Aceptamos e se teríamos os datos do fillo menor de 18 anos. Vamos meter agora os datos do fillo de 20 anos que non forma parte xa da unidade familiar, pero que sabemos que sí que dá dereito a descontar. De igual maneira, prememos no lápis, introducimos entón os datos do segundo fillo, o fillo de 20 anos, que, como sabemos, non forma parte da unidade familiar, pero se cumple determinadas circunstancias, que neste exercicio así é,
dá dereito a descontar por el. Metemos os apelidos e nome, o NIF, a data de nacemento, a vinculación, igual que antes, de acordo? E, vale, aquí non nos pregunta, non temos que marcar eso das rendas superiores a 8.000 ou presentar liquidación. Por qué? Porque xa me di aquí abaixo nunha nota que di que non se debe relacionar nesta ventá os fillos, descendentes ou persoas en acuñamento que obtivesen rendas superiores a 8.000 ou que presenten declaración con rendas superiores a 1.800. É dicir, xa se eses fillos non cumplen os requisitos para descontar, xa ni siquiera habería que poñer aquí os seus datos. Outra cousa interesante, en outra situación que temos aquí, é que algo que vimos na teoría, bueno, en algún exercicio, é no caso, por exemplo, de que alguén que estea facendo unha liquidación que irá descontar por descendentes que sean distintos dos fillos, neto, bisneto. Ben, pois habería que indicalo nesta opción de aquí. Neste caso non temos nada máis, por tanto, aceptamos. No exercicio 8 que estamos facendo, dice que con este matrimonio vive o pai de un dos cónxuxes, de Ana, que é, bueno, pois que ten unha pensión inferior a 8.000 euros e superior a 1.800. Ben, faise unha pregunta neste exercicio con respecto a que se lles podería decir a este matrimonio, de incluir ou non incluir o ascendente. Vale, no caso de que houvese que sí que se decidise incluílo, nós imos facelo sen este ascendente, posto que nos di que ten pensado presentar liquidación e, polo tanto, non se podría incluir, pero se quisésemos incluir os datos, pois sería neste apartado, ascendentes maiores de 65 anos ou con discapacidade. Igual, primeríamos no lápis e poderíamos poñer aquí os datos do pai de Ana. Igual que ocurría cos fillos, cos descendentes menores de 18 anos, maiores de 18 anos e menores de 25, aquí nos di que non se poden poñer todos aqueles que teñan rendas superiores a 8.000 ou que vayan presentar declaración con rendas superiores a 1.800. Neste caso, como non imos incluir os datos, damos a cancelar. Unha vez que temos introducidos os datos dos fillos, tanto do fillo menor de edad como do fillo maior de edad, damos de aceptar e, como xa sabemos, nos leva a aplicación a pantalla do resumo. Pero, neste caso, temos unha diferencia con respecto ao exercicio que fixemos anteriormente. É que o propio programa vai calcular tanto, cando lle metamos os datos, obviamente, tanto a liquidación individual do declarante, o que nos metimos primeiro. Volvo a repetir que non hai ningún tipo de non ten importancia a orde dos datos que se metan, que se poña a Ana como declarante e Andrés como cónxuxe ou viceversa, non ten absolutamente ninguna incidencia sobre as liquidacións, e a aplicación dime os datos do declarante, do cónxuxe e a conxunta. Entón, agora cando vexamos, cando vayamos metendo os datos dun e do outro, veremos como vai saindo o resumo da liquidación de un, o resumo da liquidación de outro e a conxunta, e vai nos dicir cal é máis recomendable para, inda que non soimos ver, claro, evidentemente. Vamos meter os datos, entón, en primeiro lugar, da declarante, de Ana Sánchez López. Entón, como sabimos no exercicio anterior, damos a apartados da declaración, e outra diferencia que temos aquí, ben, temos aquí a identificación do declarante. E se quisésemos cambiar, simplemente aquí teríamos que darlle a cónxuxe e teríamos os de García Sanz e Andrés. Neste caso, estamos na declarante, de acordo? Vale? Damos de apartado de declaración, datos económicos, rendemento do traballo, como xa sabemos, e imos dar a retribucións monetarias. Neste caso, os datos do declarante, de Ana, temos o importe íntegro das retribucións dinerarias, a retención, que a retención sempre é sobre as retribucións dinerarias, a valoración das retribucións en especie, 1.800, e o ingreso a conta, que sempre é referido ás retribucións en especie. Despois temos como gasto descontable a Seguridade Social e as cotas satisfeita o sindicato. Dinos que son 30 euros trimestrais, por lo tanto, a contía anual serán 120. Xa temos todos os datos e damos a aceptar.
Perdón, un dato importante que se me esqueceu meter nas retribucións de ANA é que temos aquí ingreso a conta para retribucións en especie, pero temos que poñer tamén ingreso a conta que lle foi repercutido. Isto significa que se lle foi descontado e, polo tanto, agora, cando paga a liquidación, a Axencia Tributaria vai saber, metendo neste apartado, que esta contribuinte realmente xa pagou por este ingreso a conta e vai poder descontalo agora. Entón, importante non só poñelo como ingreso a conta, senón tamén como ingreso a conta que lle foi repercutido tal e como tedes no enunciado do exercicio. Unha vez que temos introducido xa os datos económicos dos rendementos do traballo do declarante, imos introducir os do cónxuxe. Simplemente damoslle a opción cónxuxe, sabemos que está vacío porque evidentemente ainda nos metemos, entón vamos outra vez ao apartado correspondente para meter os seus datos económicos. Que atinxe os datos de Andrés, do outro cónxuxe, son moi sinxelos, simplemente o importe íntegro das retribucións dinerarias, a retención e a seguridade social. Simplemente temos eses tres datos. Xa temos todo metido, aceptamos e xa temos os datos dos dous cónxuxes. Unha vez que temos os datos dos dous cónxuxes metidos, do declarante e do cónxuxe, podemos ver o resumo e, como vos dicía antes, a mesma aplicación xa me di como quedaría as dúas liquidacións individuais, tanto do declarante, de Ana, como do cónxuxe, de Andrés. De acordo? Vemos que neste caso sería, se Ana presenta a liquidación individual, tería que pagar 64,03, Andrés lle devolverían 160,20 e se a fan conxunta terían que pagar 28,24. Entón, obviamente, aquí xa nos di que as máis favorables son presentar as individuais, porque inda que teña que pagar 64,03 Ana, como a Andrés devolven 160,20, bueno, pois o efecto conxunto é máis, ou é menos, neste caso, que pagar 28,24. Vale, podedes botar un vistazo aquí como quedarían os mínimos, neste caso sería xa cos fillos, cos dous, non está, repito, o pai de Ana, porque non metemos os seus datos, posto que nos din que ten pensado presentar liquidación, de acordo? Senón, pois, aparecería tamén aí a deducción polo ascendente, que sería simplemente na de Ana, na de Andrés non aparecería, e na conxunta sí que aparecería. Vale, xa tal como vos comentei no exercicio anterior, se queremos descargar o PDF tanto da conxunta como das individuais, sería simplemente en vista previa. Vedes que tedes aquí un apartado, unha opción que di presentar declaración. Lóxicamente, se lle damos, vai nos decir que na versión de probas non se poden presentar declaracións. Vale, isto sería porque cando ti pasa a liquidación na aplicación de verdade, digamos, sí que che deixa presentar a declaración, pero este como é un simulador, simplemente é para ver como quedaría a túa liquidación. E así é como quedaría o exercicio 8.